Muy bien. Pues, buenas tardes. Proseguimos hoxe a segunda conferencia do ciclo das cidades barrocas que vai a desenrolar Javier Gómez de Arriba, que é historiador pola Universidade de Santiago de Compostela, bolseiro da Xunta de Galicia, é profesor nesta universidade, investigador do grupo AIDU do Departamento de Historia, e máster en Patrimonio Artístico, e que desenrola a súa investigación fundamentalmente en torno á época moderna en Galicia, no que ten que ver con o urbanismo, as cidades, a escultura e a pratería. Bueno, eu se vai a falar sobre a cidade de Mondoñedo, que, como sabemos, ten unha longa historia que se remonta á época romana e que, como tantas outras cidades, tuvo o seu orixe nunha privilexio do rei Alfonso, non recordo, Alfonso VII, e que explica moi ben unha estreita alianza que hubo entre o poder eclesiástico e o poder civil, de tal xeito que o poder eclesiástico en torno aos grandes mosteiros coordinaba unas influencias locais pero moi profundas, e o rei, a través dos privilexios, iba cimentando poder, fidelidades naquelas cidades que otorgaba estas como se dice, privilexios, no, cartas, puebla, no, eso é Asturias. Bueno, é un paralelismo de división de poder entre o religioso e o civil. Bueno, Mondoñedo ademais é unha cidade entrañable que sempre sorprende en súa modestia, pero tamén na súa intensidade. Moitos rincóns son verdadeiramente non somente entrañables, sino portadores de unha gran beleza arquitectónica. Javier, todos tuyos. Pois Celestino García Braña, distinguido público, boas tardes a todos. É para min un verdadeiro privilexio, un honor e un placer voltar 2 anos despois a esta sede da Real Academia Galega de las Artes a intervir como conferenciante. Por esta razón, quero agradecer públicamente ao propio Celestino, a Miguel Ten Guzmán e, por suposto, a Real Academia o feito de invitarme a participar neste ciclo de cidades patrimoniais galegas do Barroco. Hoxe, a protagonista é Mondoñedo, cidade da que fixen unha tese de doutoramento dirixida por Alfredo Vigo Trasancos e por Miguel Ten Guzmán, e que está centrada na súa evolución urbana durante a Idade Moderna, tese que supuxo o embrión dun libro que viu a luz o pasado mes de outubro e que, por suposto, xa está á venda. O libro abrangue un período que excede os séculos do Barroco, que son os que nos interesan nesta ponencia. Mondoñedo, como ben saben, é un pequeno núcleo urbano que se sitúa nun val cercado por montañas, nun enclave eminentemente rural, distante a menos de 20 km do Cantábrico e do Principado de Asturias, respectivamente. En época moderna estaba moi alonxado de núcleos urbanos importantes. Intuímos polas cartas arqueolóxicas que se realizaron nas últimas décadas que tivo un importante pasado romano todavía por estudiar. Sabemos que na Alta Idade Media este lugar foi coñecido como Vallibria ou Vallebria, topónimo que hoxe se traduce como Val de Brea, pois o Brea é un pequeno río que atravesa dito val. En calquera caso, no século XII, o nome principal que recibía era o de Vila Maior. Crese que se debía a que o val estaba salpicado de pequenas aldeas, como hoxe en día,
e esta, a central, era máis grande, daí o nome de Vila Maior ou Vila Maior de Brea. Pero neste século XII a sede episcopal trasládase por primeira vez dende San Martiño de Mondoñedo, en Foz, ata Vila Maior, e o rei Alfonso VII concédelle á nova cidade unha serie de privilexios os propios precisamente dun núcleo urbano. A principios do século XIII, dita sede episcopal instálase definitivamente en Vila Maior e, posto que a sede proviña do Mondoñedo de Alfoz, pouco a pouco o nome da cidade vai ir mudando a Vila Maior de Mondoñedo ata que no século XVI acaba asumindo únicamente o de Mondoñedo que perdura a día de hoxe. Co cual, digamos que o nome de Mondoñedo é un pouco plagiado e o Mondoñedo primitivo era esa actual parroquia de Foz. Feita esta introdución, hai que facerse dúas preguntas clave. É Mondoñedo unha cidade? E no caso de que a pregunta ou a resposta seña afirmativa, é Mondoñedo unha cidade barroca? Ben, pois, contestando a primeira, hai que ter en conta que na Idade Media o vocablo latino civitas, entre outras cousas, un vocablo do que derivou a palabra cidade, era tamén sinónimo de sede episcopal. Co cal, todo lugar que tivese unha catedral, por pequeno que fose, era unha civitas ou cidade. Se nos vamos á época do barroco, isto é, aos séculos XVII e XVIII, Mondoñedo era o núcleo urbano máis habitado do noreste de Galicia, e tamén o máis importante. E tiña tantos ou máis habitantes por aquel entón que outras cidades do reino de Galicia, que, ao igual que Mondoñedo, eran capital do reino, ademais de sede episcopal. É o caso de Lugo, é o caso de Ourense, e non digamos xa o caso de Tui. Ahora ben, nin nos mellores momentos chegou a superar os 5.000 habitantes. Leixos, por tanto, de Coruña, dos 14.000 que no século XVIII chega a ter Santiago, ou dos 25.000 que xa moi avanzado o século XVIII chega a ter Ferrol. Que pasou nese século? Pois, iniciando o siglo, de ser unha pequena vila mariñeira sen maior importancia a convertirse nunha das cidades máis importantes de España cun porto de guerra único. Xa en términos urbanísticos actuais, é evidente que Mondoñedo non é máis é máis ben un pobo, non unha cidade, pero repito, en términos urbanísticos actuais, aunque teña o título de cidade. A segunda pregunta clave: é Mondoñedo unha cidade barroca, que no fondo é o tema que nos leva hoxe aquí? Pois a resposta é non, porque o termo cidade barroca ou cidade do barroco, o meu modo de entender, é unha etiqueta moi taxativa e nela só poden entrar ou ben cidades que se fixeran ex novo nesa época, e non hai moitas, ou ben aquelas que foron reformadas íntegra ou parcialmente nesa época. Un exemplo paradigmático é Versalles. Versalles pasou a ser pois, un pequeno pabellón de caza alejado de París, a convertirse nunha auténtica cidade cortesana na que non só vivía o rei de Francia, senón a xente máis importante da súa corte, e, por tanto, había todo tipo de edificios residenciais, pero tamén todo tipo de edificios institucionais. É un exemplo, digamos, paradigmático de cidade barroca, pero non é este o caso de Mondoñedo. O caso de Mondoñedo, por facer unha comparación acertada, é moi similar ao de Santiago de Compostela. Santiago de Compostela, núcleo urbano, non Santiago de Compostela, zona nova. Son cidades cun entramado viario de rúas e plazas froito da época medieval, sinuosos, etc. Medieval, en definitiva, en orixe. Os seus edificios e monumentos máis importantes e máis emblemáticos pertencen á idade moderna, e incluso barroco, si ben é verdade que tanto Santiago como Mondoñedo teñen un montón de edificios que son da época do Renacemento. Ahora ben, en términos cuantitativos, ambas están repletas dun caserío urbano que pertence ao século XIX e incluso á primeira metade do século XX, co cal son cidades históricas cunha amalgama de edificios propios de diferentes épocas que lles outorgan un carácter moi particular. Pero nin en Santiago, nin en Mondoñedo, nin na maior parte das cidades da España barroca houbo plans urbanísticos barrocos. Houbo, pero puntuais, e concentrados polo xeral pois nunha plaza ou nunha avenida no mellor dos casos.
barroco en España, no que a arquitectura se refire, é o estilo, digamos, dominante que cabría datar entre aproximadamente 1630 e 1780. Neste período, o centro neurálxico de calquer cidade española é a plaza. Sempre hai unha principal. Pode haber moitas, pero sempre hai unha plaza principal en toda a cidade. A veces, plazas maiores creadas ex novo, cuadrangulares, cerradas e cunha arquitectura moi homogénea, como pode ser o caso de Salamanca ou o caso da Plaza Maior de Madrid. Pero, en ocasións, e o que pasa en Mondoñedo, as plazas son de orixe medieval e teñen un crecemento orgánico, un crecemento paulatino, no que se van pouco a pouco abrindo edificacións institucionais que representan os diferentes poderes fácticos da cidade. Un exemplo que todos temos en mente, non fai falta traer foto, Santiago de Compostela, a Praza do Obradoiro foi facéndose cos siglos, e foi incluso cerrándose cos siglos. É dicir, empezou vendo, antes que nada, a catedral, sede do Cabildo e do Arcebispo. No século XVI faise o Hospital Real, pertencente á Coroa, co cual outra institución. No século XVII, dun lado, o Colegio de San Jerónimo, pertencente á Universidade, e finalmente no XVIII cerrase a plaza con ese portentoso seminario de confesores pertencente ao arcebispo, que é hoxe o chamado Pazo Raxón. Pois ben, no caso de Mondoñedo tamén había unha plaza de orixe medieval na que se abrían a ela as principais institucións da cidade, e era unha plaza cuyo escenario, unha plaza máis fixese de planta irregular, que sempre tuvo moito desnivel. De feito, que a reforma de Pons Sorolla no século XX, este desnivel non é tan acusado, porque originalmente era moito maior. E falamos dunha plaza que en época moderna, en época barroca, era, digamos, o escenario da vida cotidiana dos mindonienses. E tamén o escenario da festa barroca. É dicir, os alardes ou o que serían hoxe a revista de tropas militar facíanse na plaza. Os mercados semanales na plaza. As feiras principales tamén na plaza. As procesións, sermóns, etc. tamén na plaza. Cando había unha proclamación dun novo rei ou a chegada dun novo obispo, a festa principal na plaza. Era, digamos, o centro neurálgico da cidade. Unha cidade na que a plaza supoña, digamos, o corazón dun núcleo urbano que fíxense que todavía en época moderna estaba amurallado, pero non amurallado con baluartes, con rebellines e con elementos propios dunha muralla moderna, sino con muros medievais. Si ben é verdade que naquele momento, pois, podríamos dicir que Mondoñedo estaba semi-amurallada, porque boa parte dos muros medievais xa se perderan, e o que si se conservaban eran as 6 portas. Aquí as temos todas, as 6 portas, pero originalmente tiña a muralla, e tamén en verde marcado. Bueno, non se ve, claro. Pois eso, aquí temos as 6 portas, e en verde o único torreón que ainda quedaba en época barroca, e que servía para proteger todo o solar capitular e episcopal. Pois ben, ese corazón da cidade, como dixen, tiña unha planta irregular, pero o importante é que a ela abríase o edificio máis emblemático e máis importante da cidade, a súa razón de ser, que era a catedral, sede do obispo. E quen era o obispo? Pois o obispo, en época moderna, era o señor da cidade. É dicir, quen ostentaba todo o poder espiritual e quen ostentaba boa parte do poder temporal, porque incluso a composición do goberno municipal, en última instancia, dependía do obispo, o cual era o auténtico señor da cidade. Desa plaza nacían as principais rúas, que, repito, ainda hoxe teñen o trazado que tiñan na Idade Media, por iso ese entramadio viario medieval, e a esa plaza abríanse 6 edificios realmente importantes. En púrpura vemos o edificio do Hospital de San Pablo, que estuvo na plaza desde o século XII-XIII ata mediados do XVIII. En laranxa vemos a Casa da Alhóndega, principal almacén de grao da cidade e edificio municipal. En amarelo, a Casa Consistorial, levantada a partir de 1569, co cual temos 3 edificios de orixe medieval. En azul celeste, outro edificio levantado no 16 que non se conserva, que era o primitivo seminario de Santa Catalina. E en marrón, a primitiva cárcel capitular, levantada tamén no 16, que foi sustituída por outra
a partir da década de 1670, que tampouco se conserva. En definitiva, os edificios, digamos, os tres do lado dereito non se conservan. E todos os demais son de origen medieval ou renacentista, como no caso do consistorio, e conservanse un pouco daquela maneira. Al menos conservanse, pero unha edificación previa barroco. Un dos casos é o do Hospital de San Pablo, que estaba situado aquí. Hoxe en día é un auténtico caserón reformado no 18, cando deixou de ser hospital. E fijémonos, ademais, as características non barrocas da plaza, como son ese parcelario todavía medieval de 5 metros, aquí duplicado a 10, porque as casas foronse, digamos, arrexuntando, non? E tamén como moitas das fachadas son realmente feitas de palla e de barro, dunha mezcla de palla e barro ou incluso dunha mezcla de ladrillo do século XV-XVI. De aí que señan tan lixeiras, de aí que crezcan en altura e de aí que esteñan sostidas tranquilamente por unhos postes de cantería. Pois aí tiñamos o Hospital de San Pablo. A continuación, a Casa da Lóndiga, levantada nos primeiros anos do século XVII. Despois toda unha fila de casas e ao fondo o antigo edificio consistorial levantado en 1569 e que ainda hoxe se conserva, pero con bastantes reformas. Co cual, o único elemento propiamente barroco que prevalece nesta plaza é a fachada da catedral. Unha fachada que realmente acapara todo o seu protagonismo polo seu gran tamaño, pola súa gran altura e sin dúda é o elemento protagonista da catedral. Da plaza. Traigo esta foto de Ruth Matilde Anderson do ano 1925 porque é unha foto na que ainda se ve a balaustrada original que tiña a fachada e que foi trazada polo mismo arquitecto que trazou, é dicir, todo o que se ve foi trazado no ano 1717. O que pasa é que no ano 1969, nesa reforma da plaza, pois destruíuse a balaustrada e únicamente parte dela está colocada hoxe no seu flanco norte. Ben, pois, aclarado o orixe de Mondoñedo, a súa esencia urbana, a súa trama de rúas e plazas, explicada a súa plaza e os edificios que se abren ante ela, cabe razonar agora sobre a arquitectura barroca, se é que hai, da cidade. Dende logo sí que existe. Cabe razonar sobre que arquitectos a levaron a cabo e que promotores a patrocinaron. Realmente Mondoñedo nunca foi unha escola de grandes arquitectos do barroco, todo o contrario, por exemplo, que Santiago. Dende o século XVI era unha cidade que, por falta de arquitectos, sempre era capaz de atraer algún artista foráneo que, vendo que ali non iba a ter competencia no exercicio do seu oficio, decidía instalarse nela e actuar como a sorte de maestro de obras municipal e maestro de obras catedralicio. É o caso de Pedro de Arteaga, que veu desde o País Vasco e xa se quedou ali durante 25 anos, e o mismo lle sucedeu a Pedro de Morlote, que chegou desde Cantabria. Estes arquitectos daban trazas, o sea, daban deseños, contrataban as mesmas obras que eles deseñaban, co cual actuaban tamén de aparelladores, dominaban a un amplio taller de canteiros, facían peritajes, reformas e arreglos de todo tipo. Este perfil de arquitecto mantiverno xa entrado o século XVIII Diego Ibáñez Pacheco, cántabro tamén, e Antonio Rodríguez Maseda, nado na Mariña Lucense polos anos 20. Ambos se encargaron de realizar diseños moi caducos e anticuados estilísticamente para a época, pero tamén por facer obras que, debido a unha mala praxis constructiva, se viñeron abaixo ao pouco tempo de rematarse. Caso do documento da Encarnación, que o fixeron entre ambos e aos 4 anos estaba totalmente arruinado, ou da Iglesia dos Remedios previa á actual, que tamén a fixeron eles e que tuvo problemas de cimentación e, bueno, tectónicos dende a súa, digamos, inauguración. Bueno, como decía, pois o lenguaxe que van a emplear é moi retardatario, é un exemplo paradigmático dentro do que fixeron e se conserva en pé, témolo no claustro da catedral. Este claustro, en calquera punto de España, podría ser perfectamente, non corresponde á traza, da década de 1570 ou 1580. Sin embargo, é un claustro que se deseña en 1636.
E outro exemplo paradigmático pois é o do claustro do convento de Vidalorente, neste caso debido a Rodríguez Maseda. Fíxense que é un claustro case de finais do 17, nunha época na que o barroco xa domina en Galicia. E, sin embargo, estamos vendo un claustro carente incluso de elementos articuladores, porque esta suerte de pilastras non teñen nin basa nin capitel. É un claustro carente de todo tipo de ornato, geométrico, vegetal, etc. Ora ben, hai que dicir que, aunque eran arquitectos estilísticamente discretos, tamén é certo que as entidades que recurrían a eles eran económicamente moi modestas. Neste caso, pequenas casas monásticas ou o cabildo da Catedral de Mondoñedo, francamente pobres se os comparamos con outros mosteiros de Galicia máis ricos como Sobrado, Celanova, San Martín Pinario, ou como con outros cabildos de España que, polo xeral, eran moito máis ricos que o de Mondoñedo. O de Mondoñedo era dos cabildos máis pobres da Corona de Castela. Facían, por tanto, obras funcionais e austeras, pero tamén se debe iso, repito, aos promotores desas obras que non podían permitirse maiores luxos. E con isto chegamos ao século XVIII. E agora sí que xa entramos no pleno barroco. No século XVIII hai que reconocer que case ninguén relevante no campo da arquitectura se instala na cidade. É dicir, veñen arquitectos, traballan, pero ningún se intenta quedar ou intenta vivir do seu oficio durante 20 anos, por exemplo. A excepción de José Martínez Eliz, que viña de Asturias e era discípulo da saga dos Menéndez Camina, unhos importantísimos arquitectos asturianos dos séculos XVII e XVIII. O que conoce Mondoñedo e a fai realmente particular é que é unha cidade que foi un campo de acción absolutamente privilexiado para uns mestres moi curiosos en Galicia, Galicia no resto de Europa, que son aqueles monxes e frailes legos. Monxes e frailes que, aparte de ter unha vida monástica, tamén eran arquitectos e que en Galicia estudiou perfectamente Paula Pita Galán, que será a encargada de cerrar este ciclo de conferencias, creo que o vindeiro martes 27 de novembro. Ben, estes frailes e monxes arquitectos foron moi ben acollidos en Mondoñedo porque, digamos que Mondoñedo vai renovar completamente a súa imaxe na primeira mitad do século XVIII, gracias a dous obispos absolutamente promotores, inversores, benefactores, que viñan precisamente de ser monxes. A súa esquerda teñen a Fray Juan Muñoz e Salcedo, nacido nun pueblo de Jaén, prior do Escorial, confesor do rei, e que pasou do estar no Escorial a ser obispo de Mondoñedo durante prácticamente 25 anos, e morto el, accede á cátedra episcopal Fray Alejandro Sarmiento de Sotomayor. Este era de Ponteareas, outro obispo moi importante, un dos benedictinos máis importantes nese momento na orden benedictina en España, que no ano 28, repito, vai ser obispo de Mondoñedo. Eles, repito, eran monxes, eles conocían moi ben o que era a vida monástica, conocían perfectamente o que era o papel dos monxes arquitectos, e van confiar en moitos deles moitas das súas obras que van a aprender en Mondoñedo. Repito, case todo o que hai en Mondoñedo no século XVIII, ben sexa arquitectura de pedra ou arquitectura de retablos, débese ao patrocinio destos bispos. Fray Juan Muñoz de Salcedo vai facer unha cousa fundamental, que é confiar nun frai arquitecto, Fray Agustín de Otero, unha importante traída de aguas e unhas fontes monumentais que, por desgracia, non se conservan, pero, sobre todo, o que vai emprender é unha auténtica reforma conventual en Mondoñedo. E para iso vai renovar os 3 conventos de Mondoñedo. Empeza polas monxas concepcionistas, que, como dixen antes, o seu convento estaba completamente arruinado, e patrocínalles a obra dun convento novo, e fíxense que, sendo unha obra de principios do XVIII, é unha obra moi modesta, unha obra sin ornatos, sin articulación exterior, unha obra que, en vez de contar un gran claustro, pois ten un pequeno patio no medio, pero é normal porque é unha comunidade moi pobre e é tamén unha comunidade de monxas de clausura moi
reducida. Coetáneamente, vai tamén patrocinar a renovación da iglesia conventual de San Martiño de Vilalourente ou dos Picos. E acaba, digamos, o seu legado, no último ano do seu episcopado, vai traer, que isto foi unha cuestión moi difícil, vai conseguir traer a Mondoñedo unha nova orde religiosa, a rama alcantarina, pertencente aos franciscanos, que é a única rama, bueno, a única casa alcantarina que se fundou nunca en Galicia. Vai ser o convento de San Pedro de Alcántara, que por desgracia é un convento que hoxe en día, bueno, perdeu todas as súas dependencias monásticas, agás un pequeno claustro, e só lo que dan dele, pois, a iglesia é pegada a ela, pois, a capela da orden terceira. Non contento con eso, o tema de hoxe é o barroco, tamén hai que reconocer que vai patrocinar múltiples retablos como este, dedicado en origen a San Jerónimo, que ten no ático o seu escudo do obispo promotor. Isto é no convento das Concepcionistas. No convento de Vilalourente patrocina o retablo maior, hoxe en día no estado no que está, no que tamén sitúa o seu escudo episcopal. Na catedral vai emprender multitude de obras, vamos deixar únicamente, pois, por exemplo, na dos órganos, pero sin duda a obra máis emblemática, a obra que lle dá sentido a Mondoñedo, a obra na que todos pensamos cando pensamos en Mondoñedo, nos señamos moi golosos se pensemos na tarta, é a fachada da catedral. Esta é a obra máis emblemática, este, digamos, que é o rostro de Mondoñedo. Esta obra vai a patrocinar el íntegramente. De feito, de aí que únicamente teña 3 escudos e os 3 señan os de ele. Esta obra confía o seu arquitecto de confianza, un arquitecto barroco, un arquitecto chamado Fray Agustín de Otero, natural de Gondomar, e que era mestre de obras no mosteiro de Sobrado dos Monxes, bueno, de Sobrado, digamos. Este arquitecto o que vai facer é barroquizar a fachada da catedral, pero sin eliminar de todo a súa historia medieval. Por que? Porque esta portada e este resultón son do século XIII, este arco é do século XIII e estes arcos imitan os do XIII, pero son realmente do século XVI. E o que fai é convertir os contrafortes da catedral en auténticos pilastros, anticipalos á liña medieval da fachada, facer o mesmo cas grandes torres que son totalmente, digamos, unha construcción ex novo, cerrar todo isto cunha gran balaustrada e coronalo todo, pois, con 2 portentosas torres e cunha peineta onde se coloca a Virgen Asunta, patrona da catedral, e San Rosendo dominando o ceo por ser, digamos, o patrono da diocese mindoniense. Fíxense, por certo, nesta curiosa placa tan chamativa, tan grosa, que hai nas torres, que empezan a sendo, digamos, cuadrangulares e acaban sendo circulares. E fíxese tamén nas torres como aparece unha decoración, as rosetas, estes mascarós que hai nas de tamaño diferente, pero o modelo é moi similar a moitas rosetas, a moita decoración vegetal e tamén a moitos mascarós que aparecen no interior da iglesia de Sobrado, que era de onde procedía Fray Agustín de Otero, que foi o trapista, o diseñador da fachada. Aquí temos outro exemplo. Por que dicía que se fixen isto? Porque, lógicamente, tendo en cuenta que a conferencia vai sobre Mondoñedo como cidade do barroco, hai que ter en conta que tamén, por ser, digamos, capital episcopal e capital provincial, todo o que se fixo en Mondoñedo, en certo modo, repercutiu no que se fixo na provincia mindoniense. E aquí temos un exemplo clarísimo de 6 pequenas torres campanarios de 6 diferentes iglesias parroquiais que, de unha maneira, se queren máis adulterada ou máis liviana, intentan imitar o modelo catedralicio. Lógicamente, con outro presuposto, con outra altura, pero intentan imitalo, e de aí a reiteración desa curiosa placa misteriña, desa blaustrada na maior parte dos casos, e incluso se fixan nesas mascarós, neste caso xa en lagoa moito máis sinxeros, pero neses mascarós. Tendo en conta que aquí hai xente que dixo que é da Marilucense, sabrán que, bueno, esta iglesia de Miñotos en Ourol, a de Lagoa en Alfoz, a de Santa María de Ourol en Ourol, a de Xoanzas en Xove,
a de Morás en Xove tamén, e a de Alaxe en Valadouro, co cual é, digamos, o radio de acción da provincia mindoniense. Además, están documentadas que moitas desas torres foron feitas polos mesmos mestres canteiros. E isto é curioso porque, ao mesmo tempo que se fan estas obras barrocas patrocinadas por Muñoz e por Sarmiento en Mondoñedo, en Lourenza encontrámonos co que Alfredo Vigo definiu, e eu doulle a razón ao 100%, como o mellor exemplo de arquitectura barroca na provincia de Mondoñedo, que non é a catedral de Mondoñedo, sino que é un monasterio, ou mellor dito, a iglesia monasterial de Vilanova de Lourenza. Quen a diseñou, ao menos a súa fachada? Pois nada máis e nada menos que Fernando de Casas y Novoa, é dicir, o mesmo arquitecto que diseña a fachada do Obradoiro de Santiago, e de aí que teñan bastantes semellanzas dentro do que cabe. Por que traigo este exterior e por que traigo este interior da iglesia? Porque, aunque parece sorprendente, tanto en Mondoñedo como na Mariña Lucense, esta iglesia non tuvo ningún tipo de repercusión a nivel estilístico, sendo que era Fernando de Casas. Non hai ninguna obra, ningún palacio, ninguna iglesia que teña unha decoración, un tipo de placas, etc., semellante ás que aquí se ven. Por iso que sorprende a veces como unha obra tan importante, tanto a catedral como esta iglesia monasterial a 8 km de Mondoñedo, pois a veces non teñen, digamos, a repercusión que sí cabría esperar delas. E isto ven ao fío do seguinte tema. Dixen antes que José Martínez Feliz é a excepción que confirma a regla, porque un home que chegaba de Asturias, instalase en Mondoñedo, vive ali, e o curioso é que vai facer tanto en Mondoñedo como en Lourenza unhas obras nas que introduce uns elementos absolutamente característicos do barroco asturiano, que unha vez morto el non van ter tampouco ninguna consecuencia na arquitectura local, cousa que sorprende dada a importancia da súa figura. Tamén para acabar este tema, antes de meterme con Feliz, traigo precisamente como nesta época conviviu Mondoñedo con outros centros artísticos de Galicia que teñen obras dos máis senlleiros arquitectos do barroco galego, caso de Andrade, que é de Simón Rodríguez, ou de Fernando de Casas y Novoa. O caso é que José Martínez Feliz, por exemplo, en Lourenza, no ano 12, diseña unha, non trouxe unha portada exterior, que é moi curiosa, moi totalmente asturiana, pero diseña, por exemplo, un tipo de orelleiras que se ven en moitos palacios e incluso iglesias asturianas que non se ven en Galicia e tampouco se volven ver a excepción das obras que fai el. Fíxense que ten unhas orelleiras, digamos, mixtilineas, e o remate, o final, no piso, no chan, tamén é, digamos, semellante e, digamos, aberto. O mesmo ocorre na iglesia da Concepción, en Mondoñedo, deseñada o ano seguinte. Tamén ten o mesmo pé e o mesmo tipo de orelleira mixtilinia. E o mesmo sucede no ano 15, o sea que todas se diseñan 3 anos, na iglesia de Pilarurente en Mondoñedo. É dicir, elementos propios do barroco asturiano, e aquí ejemplos de Asturias, o mesmo tipo de orelleiras, aquí cerca de Vegadeo, aquí o palacio de Revillagigedo en Gijón, que non van ter consecuencias en Galicia. E Feliz, en Mondoñedo, na época, digamos, do barroco, tamén vai facer diseños de iglesias tan sorprendentes como esta, con todavía cubertas con nervios, con medallós, aquí vemos os medallós, etc., con bóveda tamén sobre peixe, é dicir, elementos que casi retrotraen ao mundo medieval, que son, digamos, extraños en Galicia, pero que teñen exemplos totalmente idénticos en Asturias, como é o caso desta iglesia de Santa Marina en Puerto de Vega, cercana, por certo, a Galicia. Ben, Martínez Feliz traballa na época na que ainda vivía Muñoz de Salcedo, e, como dixen antes, pois, o sucesor de Muñoz de Salcedo vai ser o Bispo Sarmiento. O Bispo Sarmiento hai que reconocer que, sin pretendelo, sí que vai conformar en Mondoñedo unha plaza ou un escenario barroco. Digo si por tendelo porque vai configurar unha alameda persistente na que vai integrar un novo santuario,
un hospital e unha cárcere. Estou vendo, aquí está, o santuario, o hospital e a cárcere. A foto é do ano 1966, que é cando, por desgracia, se destruiu o cárcere. Aquí temos a planta, non? Por lo tanto, son edificios que incluso hospital e cárcere que nun primeiro momento non pensaba construir ali, pero que acabou construindo en unha zona como era a dos Remedios, completamente inhabitada, acabou sendo un escenario de poder episcopal. Por qué? Porque tuvo tres edificios importantes, os tres patrocinados por él, e os tres presentaban, digamos, un escudo de grandes dimensións que deixaban as claras que mandaba nesa capital provincial. Además, entre o hospital e a cárcel había no 18 unha fonte monumental que pronto no 19 xa se destruiu, por desgracia. Hai que dicir tamén que son edificios que de alguma maneira representan as virtudes cardinales e teologales. Digamos que o santuario dos Remedios representa a fe, o hospital que manda a construir totalmente novo e moito mellor que os antigos hospitais que habíamos dito, que eran totalmente insalubres, representa a esperanza e a caridade, e por suposto a cárcel representa a xustiza. Bueno, isto fica un edificio barroco, non sabemos por desgracia quen o diseñou, pero diseñase nos anos 30 do século XVIII. Aquí xa temos unha articulación de pilastras de columnas, temos unha tarja na que aparece a inscripción do fundador rodeado con hojarasca, incluso con elementos que preluden o arte rococó. Temos aletóns avolutados, pináculos, movimiento en planta, temos remates bulbosos. En definitiva, temos unha iglesia barroca moito máis sinxela no interior, se ben é verdade que no interior é tamén moi barroca, dado que está revestida por un mobiliario litúrgico bastante rico, ou moi rico, de mediados tamén do XVIII. É, digamos, unha obra moi compacta, unha obra feita prácticamente toda en apenas 15 anos. E os edificios que tamén patrocina son o Hospital de San Pablo e a desaparecida Cárcel dos Remedios. Fai primeiro a cárcel realmente un edificio, como poden ver, moi recio, moi adusto, moi sobrio, porque, ao fin e ao cabo, tamén, cantas menos ventanas tuvera, mellor, por razóns obvias. E é un edificio que, por desgracia, non se conserva máis alá do seu imponente escudo, que aquí teño o tamaño, imponente escudo que deixa as claras moi tan pequeno quen era o rector desa cárcere. E ao lado dela, un edificio moi semellante, pero neste caso con moitísimas máis ventanas, porque tamén un hospital necesita de maior ventilación, como é o Hospital de San Pablo, animado ademais por esas dúas pequenas torres. E además, como bon edificio barroco, privilexiando o eixe central, donde coloca, en primeira instancia, onde se coloca, en primeira instancia, unha porta tamén con orelleiras, e finalmente unha amalgama de escudos, en primeiro lugar, a tarja, onde ven a inscripción do obispo que patrocinou a obra, e fusionados o escudo da cidade e o gran escudo, outra vez, do bispo. Este bispo, nas aforas de Mondoñedo, fai un palacio, tanto un palacio do barroco, pero moi sinxelo, unha planta en un, como é o Palacio de Masma, hoxe completamente arruinado. Este é a fachada principal e este é a fachada posterior. E o obispo que sucede nos anos 50, Riomol e Quiroga, tamén hai que reconocer que mellora os palacios episcopais de Mondoñedo. Palacios barrocos, sí, pero palacios tamén, como poden ver, absolutamente sinxelos, non? De feito, aquí, digamos que o máis barroco, o máis chamativo, é, sin duda, este escudo que ten unha labra excelente. Falando da arquitectura residencial, hai que reconocer que en Mondoñedo hai un palacio, neste caso un palacio civil, moi chamativo, moi chamativo, en todo o caso, polo tamaño que ocupa. Aquí traemos fotos dos anos 50, porque a veces as fotos en blanco e negro dicen mellor que as actuais. É un edificio tremendo, hoxe sede do Concello, e é un edificio que, fíxense, ten aquí unhas marcas, non? É un gran portalón. Bueno, pois aquí, este edificio faise no ano 1747. Pois aquí, hasta o ano 1835, para que vexan a altura, estuvo empotrada a muralla medieval, concretamente unha das portas. E a porta, que daba hasta aquí, tiña encima unha capela, pero unha capela pequeniña, pero na que se daba a misa. E o propietario do palacio podía adquirir unha reja, podía desde a súa casa escoitar a misa que se daba nesa pequena capela que, repito, estaba por encima dun arco da muralla. Esta é unha foto actual, por suerte o edificio manténse moi ben e non tuvo grandes modificacións
no século XX, na segunda metade. E avanzando os anos, chegamos á década dos 70, e aquí encontramos un edificio importante, con barroco tamén, moi sinxelo tamén, como é o seminario de Santa Catarina. Teña en conta unha cousa: este edificio no 18 únicamente daba por aquí, e aquí tiña unha peineta que non é esta, co cual esta planta añadiuse a finais do 19 e estes remates tamén son de finais do 19. Están hoxe, parece toda unha época, pero realmente non é. E aquí temos a súa entrada, no que xa tímidamente vai desaparecendo a decoración barroca, pero ainda vemos, pois, elementos que cubos e contracurvos, placas de todo tipo, moi menudinhas xa, digamos, como moito máis tímidas. En a segunda planta, ou, mellor dito, originalmente, a primeira planta, pois máis do mesmo. E os anos siguen avanzando e chegamos a época do obispo Poder Mota, moi importante, o sea, anos 80 e 90 do século XVIII, e xa a decoración barroca desaparece por completo. E aquí temos a ala do palacio que la aumenta, que é unha ala, digamos, moi anodina, sin articulación mural, simplemente un edificio que se divide a súa altura por impostas. Arquitectura sencilla, porque tamén non había, digamos, repito, na diócese mindoniense non había tantos cartos como se había noutras catedrais de España. E como colofón a estas obras que se fan nesta época, en época de Podrillero, chama a atención moito que en pleno 1788, cando xa poucas obras se facían nas catedrais, a Catedral de Mondoñedo decida incorporar uns brazos ao seu cruceiro. O cruceiro da catedral hasta esa época daba por aquí. Aquí isto era a calle, e aquí había unhas capillas. Pois nesta época incorporanse os brazos a un cruceiro. E fíxense o que é esta obra, porque realmente, xa que falamos de estilo barroco, esta obra é realmente curiosa. Esta obra é absolutamente camaleónica. Camaleónica no sentido de que intenta privilexiar o todo antes que as partes e intenta ser unha obra que quere mesturarse con todo. As naves son do século XIII. As naves chegan hasta aquí. A sacristía diseñase en 1598. E, sin embargo, o brazo do cruceiro que dá a rúa, pois é unha mezcla entre o que temos na sacristía e o que temos nas naves. De feito, esta balaustrada faise cando se diseña a fachada barroca e consiguen imitala. Aquí temos o lado, non o lado que se ve en imaxen, que puxen esa imaxen porque hai casas é imposible de ver, senón o lado que hai, digamos, en plena calle, non? Intenta imitar un pouco toda a arquitectura pasada. E se vemos o brazo sur do cruceiro, temos un brazo completamente distinto, pero un brazo que, digamos, marida ben ou que se camufla ben ca obra circundante. De feito, estas pilastriñas que se ven aquí, que son iguales a estas, non son de 1636, son de 1790. Por tanto, é unha arquitectura que se disfraza un pouco de todo o que había previamente. E fíjase curioso, os brazos do cruceiro por dentro. Bueno, a foto está moi oscura, ou al menos máis aquí que na pantalla. Pero fíjense que esta bóveda de crucería é do século XIII, esta é do século XVIII, de finais do XVIII. Por tanto, xa non é unha arquitectura barroca, sino unha arquitectura que intenta entremezclarse con todo o que había previamente. E con isto xa estou acabando, e quero dar un par de pinceladas. Realmente, Mondoñedo non é unha cidade barroca, tampouco é Santiago, tampouco é Coruña, pero sí que é unha cidade que, como dixen antes, tendo un origen medieval e tendo un trazado medieval, ten moitos edificios barrocos. No caso de Mondoñedo, podríamos dicir que ningún do 17. Santiago sí que hai moitos edificios do 17, no caso emblemático, pois a Torre do Reloj, que é barroco. No caso de Mondoñedo, que se conserven ningún, pero no 18 sí. E no 18, todos eles, ou casi todos eles, son debidos, como dixen antes, ao Bispo Muñoz e ao Bispo Sarmiento, que son os que renovan por completo a imagen da cidade. O barroco mindoniense é un barroco, hai que reconocerlo, moi austero. É un barroco estilísticamente moi humilde, moi pobre, pero repito, iso ten unha explicación porque os obispos que facían esas obras e os conventos que se patrocinaban non tiñan o poder que tiñan outras grandes cidades de Galicia ou de España, por cual iso hai que entenderlo porque iso é así. Pero por outra parte, hai que reconocer que nesa austeridade e nesa sencillez
Mondoñedo ten o factor diferencial. Isto tamén é así. En este sentido, cabe destacar tamén que, sendo Mondoñedo como foi capital provincial do Reino de Galicia e sede episcopal, tendo en conta que o tema que hoxe abordamos é Mondoñedo no Barroco, hai que reconocer que Mondoñedo tamén foi un campo de acción moi importante para outras manifestacións artísticas do Barroco. Pensemos que Mondoñedo tuvo capilla de música, catedralicia, e tuvo importantes autores tanto no 18 como tamén no 19. E, ao mesmo tempo, Mondoñedo foi un lugar, digamos, a nivel cuantitativo, podríamos dicir, de primeiro nivel, a nivel cualitativo quizá non tanto, pero Mondoñedo foi un auténtico centro neurálgico ou taller ou obrador de escultura e de retablo en Galicia. Foi un lugar no que se sentaron moitos retableiros, moitos escultores que ali asentaron o seu taller e desde Mondoñedo foron facendo as súas obras para repartir por toda Galicia, en especial pola Mariña Lucense. E para acabar, un tema todavía, bueno, parcialmente estudiado, pero en parte descoñecido, hai que reconocer que tamén Mondoñedo, e isto, bueno, digamos que hai unha publicación que vai salir o próximo 1 de decembro, que levou anos, porque en paralelo foise facendo a tese. É un capítulo dun libro, ten 30 páginas máis ou menos, no? Pero é un capítulo moi conclusivo. Digamos que podría ser, ten as aportacións ou as conclusións que podría ter un libro. E é un capítulo no que analizo pois o que foi a escola de platería mindoniense desde o século XVI hasta finais do século XVIII. E as miñas conclusións son claras. E estas son as seguintes, ya que Mondoñedo, do que é hoxe a actual provincia de Lugo, foi en época moderna, tanto tamén na época do Barroco, o maior centro de produción de platería artística. Orfebrería litúrgica, bandexas e todo tipo de platería. O maior, máis que Lugo, máis que Monforte e máis tamén que Ribeiro. O cual, Mondoñedo foi tamén unha cidade do Barroco non só por ter uns obispos ou por ter unha arquitectura eminentemente barroca, sino tamén por ter ou por ser un centro neurálgico tanto de produción de platería como de produción de escultura barroca. E nada máis, quero agradecer unha vez máis a Celestino, a Miguel Taín e a Real Academia esta invitación, e tamén quero agradecer que nun martes a estas horas haxa tanta xente, porque é unha satisfacción ver que estas horas xente que leva todavía traballando e madrugando aparece aquí para escoitar a conferencia. Así que moitas gracias a todos. Bien, Javier, muchas gracias por tu intervención. Estoy seguro que a mí me ha ocurrido, y supongo que a los demás también, que has despertado el interés por volver a Mondoñedo y comprobar en el lugar algunas de las cosas que has expuesto. Bueno, a mí me llama la atención, no de ahora, pero esa capacidad que tiene la arquitectura de ir soldando épocas. El tema de las bóvedas que has contado de la catedral, con las dos etapas, una al lado de otra, es verdaderamente llamativo. Insiste. Sí, de feito, o capítulo que lle din sobre un artículo que se recentemente en Estudios Mindonienses, claro, aí o que intento demostrar é que, se ven en moitas cidades de España, en Santiago é o exemplo paradigmático, pois en época, no século XVII e XVIII, o que se fixo foi unha arquitectura barroca que enmascarase a arquitectura original da catedral, que era medieval. En Mondoñedo hai un caso particular, porque a cabeceira que se fai a principios do XVII é unha cabeceira que literalmente imita as bóvedas medievais. O cruceiro xa o acabamos de comentar. O claustro non é como Santiago, o claustro da catedral de Santiago modificou completamente a urbe, a trama urbana de Santiago. Configurou plazas, configurou calles. Cando se fixo o claustro de Mondoñedo non cambiou nada na cidade. Cambiou o medieval por un renacentista, pero non cambiou, digamos,
a trama diaria. Pero incluso cando se fai a fachada barroca, respétanse moitos elementos da medieval, como é esa riba central, ese rosetón ou esa portada, o cual só, digamos, se deu unha pantalla barroca o que é a fachada parcial, pero todo o demais, digamos, que se fixo para preservar, digamos, ese origen medieval da catedral. E tamén un apunte, sin ánimo de venderme, tendo en cuenta que además pa semana siguiente estará Paula Pita. Bueno, pois moitos dos autores dos que falei, pois José Martínez Feliz, Fray Agustín de Otero, ou incluso Fray Lorenzo Santa Teresa, que tamén é outro fray franciscano, pois existen desde hai a veces semanas artículos publicados sobre eles, a veces son da miña autoría e outras veces son coautorías entre Paula e eu. Bueno, están completamente disponibles para que nos queira ler en internet. Isto digo porque non son conocidos por historiografía, porque son publicados o ano pasado ou algún caso a semana pasada, o cual non son ainda coñecidos, digamos. Muy bien. ¿Alguna pregunta? ¿Alguien quiere insistir en el tema? Bueno, pues Javier Gómez de Rivas, esta es la segunda vez que estás aquí, ya sabes o que digo, Fran, esperamos en un par de años. Cuando quieras. Muchas gracias.